Os mariñeiros de Noia prepáranse para desprazar a súa actividade a Muros. Preto de 400 embarcacións pretenden traballar na vila veciña, algo imposible de asumir para a confraría noiesa, que deberá seleccionar unhas 120. A confraría de Noia avaliará mañá cos seus socios o novo plan de explotación de muros para decidir que embarcacións poderán traballar na vila veciña. Preto de 400 embarcacións pretenden desprazar a súa actividade a Muros, algo imposible de asumir para a confraría de Noia, que só dispón de aproximadamente 120 permisos. Fomos a unha reunión, ao plan de explotación de muros nas súas concesións, aquí hai 400 embarcacións en Noia e non poden ir todas, van sobre 114 e así. Mañán temos unha reunión da Xunta Xeral da Directiva para mirar o listado, por sentido común van ir os que van todos os anos, por así dizer. O que máis teña ventas, pois son os que van ir, e os outros estarán na reserva, non? Porque non pode ser que se fora un sorteo todo o mundo, e eses 200 que non van, que saliran a mitad deles, e ao final non iban ao mar, ocupaban unha plaza dos que iban, habría un malestar. Aclara Santiago Cruz que á zona libre aínda así poderán acceder todos os mariscadores, pero que a esta concesión só terán acceso ás naves seleccionadas en función das vendas de anos anteriores. Os mariscadores confunden algo a zona libre as concesións de muros. A zona libre vai poder ir todo o mundo, pero as concesións de muros van ir os que máis teñan ventas. E mañán temos a reunión da Xunta Xeral, e o que acorda a Xunta Xeral, vai se establecer, non? Estes anos últimos iban sobre 120 a Muros. Os outros que nunca foron, non é lógico que vayan, non? O día de mañán que poden ir, sempre e cando os que están deixen de ir. Habrá unha reserva aí, un listado da reserva, e irán aí a Muros. Pero vamos depois informar aos socios, na página web, nos grupos, e todo eso, e despois informamos. Mañán temos a Xunta Xeral, e penso que vai ser así. Os